Temos con nos a Juan Soto, cronista oficial da provincia de Lugo. Benvido, Juan. Moitas gracias. Gracias por estar con nós. Moitas gracias a vos. Nada, imos comezar como definiría o valor histórico do Ribadeo indiano dentro da provincia. Bueno, primeiro, como festa histórica, as dúas grandes festas históricas que ten a provincia de Lugo é o Arde e Lucus de Lugo e, desde logo, a segunda con gran diferencia sobre as demais, e que me perdonen as demais, porque é o indiano. Eu respeto moito as festas históricas que se celebran na provincia, por exemplo, ahora a Feira Medieval de Mondoñedo, por exemplo, o desembarco de Carlos V que fai en Viveiro, pero creo que o éxito da festa do indiano en Ribadeo é extraordinario, tanto así que o temor é que poda morrer de éxito. Sí. É o que me comentaba xusto antes de comezar esta entrevista. Corre o risco de morrer de éxito. Sí, porque eu creo que hai moitísima xente que o peligro é que empeza a haber demasiada xente. Sí, dende logo nestes 10 anos evolucionou. Sí, eu estive un par de veces máis e que quedo asombrado. Sí, sí. Bueno, eventos como este axudan a manter viva a Claro, memoria. a memoria de Ribadeo e, sobre todo, a identidade de Ribadeo. Claro. Ribadeo é un pobo de indianos e de filántropos. Sí. Sí, esa é a identidade de Ribadeo. A filantropía é a gran... Falaba fai pouco Martín Fernández Guizoso, que sabe moito máis de indianos que eu, desde logo. É un experto. Pero a identidade de Ribadeo é a filantropía, solamente con que digamos, recordemos os nombres de Pedro Murias, de José Manuel Morenos e de don Ramón González e doña Corona, que era quen eu tive a sorte de conocer de pequeno. Ai, sí. Esos nomes xa identifican, honran a un pueblo. Pois sí. Bueno, tamén vemos que este é un evento que consigue reunir a diferentes xeracións. Sí. Xente nova, xente maior, todos implicados. Claro. Sí. Eso é o que garantiza a supervivencia das festas. Tamén no Arde Lucus hai xeneracións, abuelos, pais e netos que participan. Vexo que no Ribadeo indiano tamén, é dicir, que eso garantiza o futuro xeneracional da festa. Sí. Bueno, aquí na Mariña temos unha forte pegada indiana. Hombre, claro. E en Ribadeo particularmente, en Ribadeo e, bueno, desde Viveiro a Ribadeo, a verdad, porque tamén en Barreiros, tamén en Muras, é moi importante a presencia dos indianos en Muras. Sí. Chamámonos, non sei se isto que vou decir é certo ou non, como que no sur da provincia se emigrou a outros países, neste caso de Europa, e no norte, en cambio, a América. Non sei se é certo. Sí, é certo, sí. Eso dá o mar. Claro. O mar é a porta a América. Sí. Oxe, hai aeroportos e avións, pero antes non. E que diferencias hai entre o norte da provincia e no sur en canto a eventos históricos como a este? Bueno, o sur tamén ten eventos históricos importantes. Monforte, por exemplo, Monforte é unha ciudad. O folión de carros de Chantada. Son moito máis modernos. O folión de carros de Chantada é moito máis, non tan moderno como o indiano, pero o folión de carros... Pero esas é o folión de carros de Chantada, non chamaría festa histórica, chamaría festa tradicional, festa máis pedantemente dito, festa etnográfica de carácter, como a festa da Malla en Meira, por exemplo. Témola tamén cerquiña aquí nas Anzas, unha festa da Malla. Por exemplo, pero por exemplo en Ribadeo, outra festa histórica que habría que potenciar é o bandeo de Pendós, por exemplo, que tamén... As cruces de Arante. As cruces de Arante tamén, pero sobre todo o indiano. Ribadeo é unha ciudad, unha vila de indianos e de filántropos. Sí. E, bueno, para rematar, é a segunda vez que ven ao Ribadeo indiano. Hai algún momento que lle para destacar? É a terceira vez. Algún momento para destacar? Bueno, o máis importante das festas é sempre a rúa. Sí. As festas
O que marcan as Ambientación, festas e o que dan valor ás festas é a participación Claro. da xente. E esta é, por fortuna, unha festa moi participativa, Sí. moi popular no sentido máis digno e máis valioso da palabra. O sea que eu creo que hai festas de indiano para varias generacións. Moi ben, pois moitísimas gracias por estar con nós, Moitas Juan. gracias a vos, moitas gracias a vos, que dá gusto falar con xornalistas tan novos e tan guapos. Sí, bueno, moitas gracias. Nada, vémonos na seguinte, entón. Moi ben, Eso. moitas gracias.